pódese comer a felicidade? Bueno, a ver, é que xente haina de todos os tipos, claro, depende ao que te refires, porque cada un é de seu pai e de súa nai, non? Porque hai xente que come como un paxariño, outra que come a fartar, enche o bandullo un día sí, outro tamén, uns arrepíntense, outros non, están os vegetarianos, están os que comen só carne, ovos, intolerancias, entroume fame xa, de tanto. Para, porque a experiencia que eu teño é que a veces a felicidade ven ca comida, pero a veces a comida produce ansiedade. A veces comemos emocións. Esa será unha das cuestións que trataremos no como ser feliz de hoxe, pero vos teño outra pregunta, eu tamén para... Bueno, estamos de preguntas. Home, claro, a ver, se eu de repente teño aquí unha mesa así, chea de cousas, e como todo que me pete todo, sería feliz? Ai, comer todo o que che pete, Loli, mira, ti... Seríamos felices como os anxos do ceo. Ti ves algún anxo do ceo que teña sobrepeso? Nin sobrepeso, nin que tampouco estea fino, non vi nunca un anxo do ceo. Señoras e señores, póñanse cómodos, abra un apetito, porque o que ven agora non se mastiga. Disfrútase. E non se atraganten, porque eu aquí teño a Manuel para facerme isto. E o público, que ten o público? Saudamos ao público de Ferrol, moi boas noites! Moi boas noites! Que tal, Rafa? Don't worry! Happy! Don't worry! Mira, don't worry! Be happy! Ahora sí, ahora sí. Qué maravilla, qué maravilla. ¿Qué tal, compañeiros? Que tal, como estás por aí? ¿Qué tal se ve desde aí arriba aquí aos feligreses? Oye, eu estou pensando unha cousa. Impresionante. Estou pensando unha cousa. Dime. Ti eres de comer de todo, como dicía Loli, ou eres deses de alimentación consciente? Eu son de alimentación consciente, sobre todo cando está a miña nai preto. Que ela é consciente de todo o que leu. 0% sal, 0% azúcar, 0% grasa, 0% sabor. Xa. Que antes estaba desos dous arriba no catering e non había 0% nada, que ben papades un e melo outro, que vos vineu. Sí. É que hasta ahora fai fame, que queres que che diga? Mira, creo que hai xente aí por o público que quere falar, non? Sí, non aquí... caras aí... Mira, por exemplo, esta señora estaba desexando falar. Póñase de pé, por favor. A ver. Como se chama vostede? Carmen. Carmen, ti es feliz? Sí. Es feliz? Sí. Canto de 1 a 100, canto de feliz eres? Un 90. Un 90? Iso mereces un aplauso, home, por favor. A ver, Carmen. Canta... A comida dá felicidade? A veces sí. Eu penso que sí, a veces sí. Ti es feliz comendo? Sí, sobre todo cando estou un pouco nerviosa, entonces atiburrome de comida. Amiga. Comida consciente, Carmen, comida consciente, que din estes dous. No, comida consciente no. Claro, entón non é para ser feliz, é para calmar a ansiedade. Sí, entón... realmente sí. Igual falamos diso hoxe, non sei. Patacas fritas. Patacas fritas. Cal é a túa comida preferida? As patacas fritas que me quitaste ti antes ao entrar no teatro. Sí, logo falaremos. Grazas, Carmen. Igual colleu a bolsa está a comer. Ten ali escondida, agachada. Mira, eu creo que hai máis xente que quere falar, Mira, este señor, mira, está desexando. Como te chamas? Paco. Paco, de onde ves? Ponte en pé, por favor. De onde ves? Eu, Sí. da calle. De onde? De la calle. De aquí, do lado? No, de la calle. Ah, da calle, vale, da rúa. Claro. De rúa, perdón, de rúa. No teatro aquí Cofre non vive, claro, eso está claro, Paco, sí. Xa te chamaremos para que Veño consiña. de Narón. Queres facer un monólogo? De Santa de Cille, no. Ti es feliz, non? Déxame. Este é un exemplo de felicidade, pero ti es feliz? Eu? Sí. Moito. Pero de onde? Tens que dicirme de onde eres. Mira, eu son de Benicassim, Ajá. de Castellón. Sí. E falas galego. Vivo, home, levo aquí en Galicia do ano 87. Bueno, vale. Te lo digo en castellano porque yo intento hablar en gallego, pero a mí no me sale. Escoítame unha cousa. Benicassim, escoítame. Soy de Benicassim. Vale, xa está, ata aí o que quería saber. Paco, Comida preferida. Falamos despois, Paco. Falamos despois. No, fala, pero que non dá, Como que de non todo. entendo. Comes de todo? Todo, sí. E iso faite feliz? E por que non? Ata aquí o testimonio do noso amigo Paco, séntate. Quedamos aquí con él. Bueno, Todo pero que, depende, además, claro, todo depende. De que depende? A saber, solo nos entendemos. Mira, pero que ademais desta xente encantadora do público de Rafa, tes alguén máis por aí, non? Teño a unha persoa que é un tipo que creo que está por aquí. Unha persoa que só come proteína. Está facendo distraído,
Hola, como te chamas? Eu Pedro Pablo. Pedro Pablo. Pedro Pablo... Porto. Vale. Outro amigo, vai. Non digo, cuéntame unha cousa, Pedro Pablo. Ti és feliz. Rafa, Moi Sí. feliz. di o que ibas a dicir, dio. Home, Digo, que dixemos Pedro- que nadie teña pelos na lingua, o primeiro eres ti. Escoita, Di. pero é que eu sabía que el fai unha dieta que se chama a dieta paleo. A palio dieta, exacto. Entón eres Pedro Pablo Picapiedras. O Pedro Palio. Bueno, en fin. Que xa non é se... eso da dieta paleo? Iso que... Así un adiante. Que come un paleo? O que cazamos. Ole, Pero sen cazar agora, como porque é máis sonou fácil. eso? Agora vas ao supermercado. Que o que non temos que facer, non? Caza sin cazar. Vale, pois un aplauso para él. Veremos despois de que se trata isto. Queda aquí. Sí.